Benvidos ao primeiro vídeo centrado no tema 6 de Feminismo e Cultura dentro da asignatura Filosofía Crítica da Cultura no grado de Ciencias da Cultura e Difusión Cultural da USC de Lugo na súa Facultade de Humanidades. O que imos facer neste vídeo é presentar a historia do feminismo, do movimento feminista e do concepto de sexo e xénero. Este vídeo este tema cumple dúas funcións. Por un lado, nos vai acercar ás aportacións que o feminismo ten feito na nosa cultura, como esa teorización cambiou a nosa maneira de entender moitas cousas. Pero ao mesmo tempo, a segunda función que vai cumprir este tema é acercarnos e reivindicar un montón de persoaxes, de mulleres, que aportaron teorías e conceptos que nos fixeron pensar de novo a nosa historia e a nosa concepción humana que foran ocultados dentro do que é o patriarcado e o machismo imperante. Espero que vos resulte de axuda. Nun primeiro vídeo que tedes aquí posto en azul, vamos a falar dos propios conceptos ou da forma de organizar a información. Presentaremos un pouco todo o programa dos 3 vídeos. Pero nos vamos a centrar no que se vai a chamar a primeira ola do feminismo e a segunda, e terminaremos con Simone de Beauvoir. Nos vídeos 2 e 3 nos dedicaremos aos feminismos contemporáneos e logo no terceiro ao feminismo na posmodernidade. Neste tema nos vamos a centrar no concepto de xénero e feminismo. Vamos a facer unha historia dos distintos feminismos ao longo da historia da muller e do home no occidente. Normalmente se soe facer como un consenso, temos un consenso de que o feminismo propiamente dito comeza coa ilustración e propiamente co século XIX e os sufraxistas. Pero hai toda unha serie de denominacións que están en disputa en moitos das autoras máis coñecidas sobre como denominar a cada época ou a cada movimento. Celia Amorós, en un artigo de 1994, fala de dous corrientes, o que chamaría ela primeiro un conxunto de protestas sen un cuestionamento directo teórico que sería no que ela chama un memorial de agravios. E despois vendría o momento no que surdiría un programa de reivindicación dun programa propiamente emancipatorio. Ana de Miguel, nun artigo do ano 2000, tes as referencias completas nos apuntes, di que o feminismo sempre existiu e sinala tres épocas: un prefeminismo, que sería da época clásica grega, ata os salóns en Francia, un feminismo xa moderno a partir de Poulain e un feminismo contemporáneo desde Simone de Beauvoir. Outra denominación moi común é o das ondas, as olas do feminismo. Isto surde a partir dun artigo do New York Times de 1968. A primeira onda serían as sufraxistas, que defenderon sobre todo a igualdade dos dereitos e o dereito ao voto. A segunda onda comenzaría a partir dos anos 60 e ata os 80 nos Estados Unidos, pero logo no todo o mundo, estaría centrada nos temas de sexualidade, mercado, familia e reproducción, e aquí teríamos a Simone de Beauvoir. A terceira onda sería a partir dos anos 90 e aquí habría unha concepción máis contemporánea que ampliaría os temas da loita feminista. Eu creo que se podría falar dunha cuarta onda ou un libro que citábamos na diapositiva anterior dunha autora galega, Carme Adá, Feminicidio, estaría máis ben nesta cuarta onda, ou cuarta vaga do feminismo, do xeito de que xa estaríamos aquí o Me Too e teríamos protestas moito máis directas, moito máis contra a violencia do machismo vixente. Imos iniciar un percorrido pola cultura do xénero e a cultura dos feminismos ao longo da historia, en parte porque ten sido olvidada e temos que reivindicala, e moitas destas autoras que fixeron cousas increíbles teñen sido olvidadas ao longo do noso recorrido pola historia nos libros de texto tradicionais. Unha primeira época que serían os prefeminismos, ou época premoderna, o memorial de agravios, estaría representada por Christine de Pisan, unha autora italiana considerada a primeira profesional da historia. Ela reivindica na Cidade das Damas, onde as mulleres toman o poder máis ou menos, que a diferencia ou inferioridade dos seres humanos non reside no sexo, sino nas conductas ou virtudes, na maneira de comportarse. Reivindica que quizás habría que cambiar isto. Outra autora sería Sor Juana Inés de la Cruz, do século XVII,
que é unha poetisa humanista mexicana que defende nun poema moi famoso que os homes que acusan as mulleres do mesmo que elas causan. Cito aquí literalmente o texto: homes necios que acusáis a muller sen razón, sen ver que sois a ocasión do mesmo que culpáis. Inclúe un análisis de por que existe esa desigualdade. Un primeiro paso na reivindicación dos dereitos da muller, sobre todo o primeiro que se dá no dereito á educación, está dado por os que serían os principais reformistas da religión. Erasmo e Lutero consideran que é moi importante que a muller se integre na sociedade para que poda, di Lutero, ler ela mesma a Biblia, e ese xeito salvarse. É un primeiro paso teórico que vai permitir moitos pasos despois. Fénelon, no século XVII, vai reivindicar no seu Tratado de Educación das Nenas, neste sentido, que se difunda a educación entre as clases populares. As primeiras protoilustradas serían Gournay, estas mulleres que tedes aquí citadas, que é filla adoptiva de Montaigne, que defende esta mesma idea de que deben educarse todos os grupos humanos, non só os varóns. E a inglesa Mary Ashley, nunha proposición seria para as damas, presenta un proxecto dun retiro espiritual para que as mulleres dese xeito, nese lugar, poden educarse igual que os homes. Coa chegada do Renacemento e peche dos mosteiros, as mulleres quedan sin un lugar onde poder educarse formalmente e empezan a aparecer, especialmente en Francia, os salóns a partir do século XVII. Madeleine de Scudéry, no século XVII, defende unha postura que vai ser moi famosa, o preciosismo asociado a estes salóns, no que propón que a muller preciosa ten que dominar os sentimentos coa razón, só despois logrará o amor do varón. Neste sentido, en contra dela, Molière vai a criticar moi claramente o preciosismo, pero surde como unha forma máis de educación das mulleres, de reivindicación, as cartas, por exemplo, entre o filósofo Galileo e Cristina de Lorena e o filósofo Descartes e Isabel de Bohemia. Nesta mesma liña de defensa da educación para todos, para as mulleres, Poulain de Laber defende no século XVIII que no seu libro da igualdade dos dous sexos que debe haber unha igualdade no campo de educación para que o sentido común que está repartido por igual entre homens e mulleres poda de algún xeito desenvolverse. Noutra obra dela critica a desigualdade como un presuizo cultural, non como algo natural. Neste sentido, Celia Morós sinala que nesta época da vindicación das mulleres asociada á filosofía cartesiana en loita contra o antigo réximen en donde terá lugar esta defensa da educación. A marquesa Chatelet, parella de Voltaire, defendeu a física newtoniana e a difundiu en Francia despois de viaxes por Inglaterra. Madame de Staël, filósofa, historiadora e filósofa da religión nos salóns de París, defendeu as obras de Rousseau e defendeu, por exemplo, a necesidade de que houbera o divorcio para as mulleres para escapar da desigualdade. Xa aquí, na casa, en Galicia, Feijóo defendeu na defensa das mulleres que a educación aceitada das mulleres favorecería a súa participación máis activa na sociedade, con mellora para a propia sociedade en moitos ámbitos, e así poder chegar ao que el defendía que era a ilustración. Sin embargo, Rousseau, no seu Emilio, no século XVIII, defende que esa saída do estado da natureza que supuso o contrato social fixo que as mulleres perderan a súa forza, e el recomenda que as mulleres volvan a aceptar o matrimonio e a educación debe reforzar as diferencias, defendendo Rousseau que a muller debe ser dependente, sumisa, emocional e de pensamento acrítico. A inferioridade da muller, según este autor, debe ser a súa febleza natural, física e mental, algo que o Código Napoleónico, como veremos, va a recuperar. Pero antes do Código Napoleónico, que volve e daba pasos cara atrás, na Revolución Francesa as mulleres participaron nas revoltas, na toma dos distintos palacios e nun montón de actividades que cambiaron moitas cousas. Defenderon, por exemplo, Marie Cord, a necesidade dun exército de mulleres revolucionarias, e Jodin reivindica a necesidade de discriminación positiva. De algún xeito, en unos cuadernos de protesto que se fixeron moi famosos e moi difundidos naquela época, estas mulleres revolucionarias empezaron a reivindicar os dereitos políticos e civis que reclamaban, porque carecían deles a maior parte das femias desa época. Como decíamos, é na ilustración cando surde propiamente o que é o feminismo, porque se van a aplicar a muller os mesmos dereitos que se aplican á especie humana, e se vai a considerar, a muller ilustrada vai reivindicar que todo individuo humano está suxeito aos mesmos dereitos, para que se lle recoñezan en condición de igualdade
todos os dereitos políticos, civís, de todo tipo. De algún xeito, as ilustradas van a universalizar a razón e a necesidade de emanciparse dos presuizos, a aplicación do principio de igualdade e a idea eterna do progreso gracias á razón. Os ilustrados, moitos deles, van a facer reivindicaciones neste sentido no dereito á cidadanía das mulleres e a educación igualitaria. Destacan por encima de dous Marie Wollstonecraft e Condorcet, e agora veremos algo sobre elas. Olimpia de Gouges, este ilustrado do século XVIII, vai defender no seu libro 1791, a Declaración dos Dereitos da Muller e da Cidadanía, a necesidade de que as mulleres se lle recoñezan os seus dereitos, e vai a criticar a exclusión das mulleres na cidadanía normal. Vai a denunciar a falsa universalidade do término homo, porque non é real, e a defender que a muller nace libre e igual ao home e cos mesmos dereitos inalienables, liberdade, propiedade, dereito a residencia e opresión. As mulleres deberían ter capacidade de elegir nas eleccións políticas e van a empezar a escribir esos cuadernos de queixas en toda a Francia para deixar claros textos do seu empoderamento a través dos clubs de mulleres e van de alguna maneira a reivindicar os dereitos que por escrito ela poñía. Foi asusticiada na época do terror e de algún xeito, como consecuencia da volta ou atrás que vai supoñer a época napoleónica, os jacobinos prohibiron os clubs de lectura tamén todos estos cadernos de protestas e impoñendo un código napoleónico dos máis restrictivos, incluso dos que existían antes. Pero quizás a autora ilustrada máis interesante é a inglesa Mary Wollstonecraft, que defende que a razón da desigualdade da muller se basea ou está constituída ou está causada pola deficiencia na instrucción, na educación. Morreu moi xoven, deu a luz a que sería autora de Frankenstein, Mary Shelley, do seu segundo matrimonio. E quizás a obra máis interesante sea que publicou en 1792 a Vindicación dos Dereitos da Muller, donde inspirada na Declaración de Independencia Americana e a Declaración dos Dereitos Francesas, defende a liberdade e igualdade dos dereitos das mulleres, reivindica a individualidade das mulleres e a súa capacidade de elección para poder decidir o que queran facer co seu propio destino. Relaciona as relacións de poder de xéneros cos do antigo réxime na tiranía da muller no ámbito doméstico e di que a inferioridade natural da muller, atribuída naturalmente á muller, é producto dunha educación diferencial. E imagina un orden social ordenado pola razón, como boa ilustrada, onde a educación igualitaria sería a base, sendo unha educación pública e universal. O Código Napoleónico instalado tras a Revolución Francesa fixo retroceder moitos dos dereitos que as mulleres tiñan, instaurando por lei o que sería a orden patriarcal, un machismo claramente justificado nas leis. As mulleres tiñan que estar tuteladas polos varóns en todos os aspectos. Non podían ter propiedades, non podían abandonar o domicilio, non podían exercer a patria potestade, de algún xeito non se permitía nin o divorcio, nin un aborto, non se podía pensar nada máis que como un delito. De algún xeito, este código vai ser o que dé lugar aos movimentos sufragistas que comezan propiamente a finais do século XIX, sobre todo en Estados Unidos, despois en Inglaterra, e a principios do século XX. Será a loita estratégica de grupos de mulleres individuais polo voto político para conseguir con ese voto político un primeiro paso á igualdade de dereitos en moitos outros ámbitos que eran necesarios. O sufragismo comeza propiamente nos Estados Unidos a finais do século XIX e comeza a punta do iceberg dos movimentos sociais que estaban tendo lugar a finais do século XIX nos Estados Unidos, cos cambios sociais, no que se chamou a Declaración de Sentimentos e Solucións de Seneca Falls, a mediados do século 1849. E hai dúas autoras, Candice Stanton e Lucretia Mott, que sinalan as restriccións políticas nesta declaración económicas, civís e jurídicas as que estaban sometidas as mulleres. De alguna maneira, esta declaración é a primeira acción colectiva na defensa dos dereitos da muller. Se exixía acabar cunha cidadanía de segundas e acadar unha cidadanía plena para, de algún xeito, lograr a igualdade. O sufragismo norteamericano está moi unido, son movimentos sociais de moitas persoas, movimentos sociais relacionados con outras formas de protesta.
frente ao europeo que empezou máis con figuras individuais. Conqueriron, ademais, o dereito á educación e ao traballo antes que en Europa. Xa na Europa, especialmente en Inglaterra, comeza o sufraxismo europeo con voces máis ben halladas. Destacan, por un lado, John Stuart Mill, coñecido por outras cousas tamén polo seu utilitarismo, e a súa muller Taylor Mill, que van a defender nun libro de 1869 o sometimento das mulleres, a primacía moral da persoa frente aos colectivos, os grupos, os homes, mulleres, as razas. E van a considerar que o orixen discriminatorio da desigualdade física da muller, a lei do máis forte, é por un recoñecemento xurídico de algo que non é algo natural. Stuart Mill e a súa muller defenden que eliminando as leis pensaban que se podía cambiar todo. Cambiar a educación e cambiar as leis conlevaría o cambio cara á igualdade. Stuart Mill foi o primeiro en pedir o voto da muller en 1866 nun parlamento. Tamén destaca Pankhurst como unha activista do Partido Laboralista Independentista e as súas fillas que crearon unha revista onde o movimento sufragista vai ter moita difusión e van a crear varias unións sociais e políticas das mulleres dentro dos movimentos socialistas en Inglaterra. Outra autora moi interesante, a que eu personalmente lle teño moito cariño, é Virginia Woolf, pola súa relación coa depresión e os escritos que teñe sobre ela, que a mí sempre me interesaron moito. Pero hai dúas obras, un cuaderno de seu de 1929, no que defende tres ideas moi interesantes para o movimento feminista. A sociedade é a que impón a desigualdade, non é natural, primeira idea. Segunda, reivindica e denuncia que non existe unha historia social construída das mulleres, algo que esta propia asignatura trata de facer, o que se ven facendo dende hai algún tempo. E logo o propio desta obra é que a muller tradicionalmente non se designan espacios propios, un cuarto propio. Ela como escritora, aparte de que públicamente non se recoñece ás mulleres a posibilidade de escribir, ela na casa non se lle daba a posibilidade de ter un cuarto para pensar, escribir, estar consigo mesma e facer cousas propias do que ela decidira. Reivindica ese dereito. E en Tres Guineas, que é un manifesto antimilitarista contra o sistema, indica que se exclúe as mulleres do traballo e da educación, pero con outros moitos grupos sociais, e reivindica a necesidade de que eso cambie, recollendo a idea do feminismo ilustrado e dos protofeminismos que defendían que a educación era un dos principios básicos que podería, si se conseguía, lograr o cambio social. Tedes aquí nos apuntes 6 mulleres do século XIX, principios do XX, que tiveron que ver cos movimentos sufraxista e co feminismo español. Sinalo só 3 aquí nesta presentación. Concepción Arenal foi unha das primeiras mulleres en acudir á universidade e cando o seu home morre empeza a traballar na beneficencia. Acabou xenerándose un posto como funcionaria, máis ou menos, como visitadora das prisións. Ten 2 obras que, dende unha postura conservadora, denuncian as desigualdades da muller. Moi interesantes, a muller do porvir e a emancipación da muller en España. Temos que citar a outra galega, Rosalía de Castro, que nos seus poemas vai a facer un retrato da muller rural galega que non se fixera ata entón e que mostra as facetas ocultas, sobre todo porque non se podía falar delas e non podían darse a coñecer do que era do mundo rural, non só da muller burguesa. E finalmente me gustaría falar un segundín de Clara Campoamor, que foi unha muller que defendeu o sufraxio nas Cortes en 1931 cando foi aprobado o dereito ao voto da muller na Segunda República Española. E defendeu incluso contra os seus compañeiros do ámbito máis da esquerda do espectro político naquele entón, que defendían, por exemplo, que se se permitía o voto a muller, as mulleres iban a votar sobre todo os conservadores e moitos dos argumentos do patriarcado que se levaron usando desde sempre. O sufraxismo e o feminismo da segunda onda conqueriu un montón de cousas. Fixadevos aí nas datas nas que dende 1915 ata 1971 en Suiza foi aprobado o dereito ao voto da muller en todo o mundo occidental máis ou menos desenvolvido. Coa chegada da Segunda Guerra Mundial, a muller, especialmente nos países onde estaban directamente metidos na guerra, a muller empezou a traballar en sectores que ata ese momento
non tiña acceso polo esforzo de guerra, deixando en suspenso quizáis moitos das loitas que os movimentos feministas, sufrasistas e os feminismos tiveran feito. Isto vai levar a que, quizáis como culmen desta segunda onda, Simone de Beauvoir en 1949 publique O segundo sexo, que vai marcar unha revolución, un antes e un despois dentro do movimento feminista. Pero non se poden olvidar todos os feminismos que surdiron dentro dos movimentos anarquistas, comunistas e socialistas en toda Europa. Tedes aquí nestas dúas diapositivas algunhas das mulleres máis coñecidas ou máis estudiadas, algúns homes tamén, ao longo da historia dos movimentos socialistas e comunistas. Normalmente a crítica que se lles fai é que estaban centrados ou que se centraban sobre todo nas mulleres de clase media, primeiro, os socialismos utópicos, e nas mulleres única e exclusivamente obreiras, os marxistas. Fourier, Flora Tristan, Engels, co seu libro sobre a orixen da familia, do que denunciaba que a exclusión da muller estaba na propiedade privada, o Bebel, co muller socialismo, van a reivindicar de novo con unha perspectiva máis de esquerdas as loitas dos feminismos. Pero Clara Zetkin, unha socialista alemana e a fundadora dunha revista de moita difusión do pensamento feminista, vai inaugurar en 1907 a Conferencia Internacional das Mulleres. Alexandra Kollontai, unha bolchevique rusa que será ministra con Lenin, defenderá que a explotación da muller no traballo e no matrimonio é o lugar das cosas onde queremos cambiarlas. Margarita Nelkin, Victoria Ken, Hildegard Rodríguez, unha muller educada aquí, matada pola súa nai, en unha perspectiva moi nietzscheana, aportou moitas cousas e fundou fundou a Liga Española para a Educación Sexual. Aquí tedes un montón de mulleres dende o anarquismo, por exemplo, Emma Goldwyn, tedes aí unha cita moi interesante na que plantean máis ou menos as reivindicaciones do feminismo, do sufrasismo, pero dunha perspectiva máis comunista, anarquista e socialista. Non é, creo, pensable o feminismo sin a aportación de Simone de Beauvoir. É interesante que a súa obra fundamental, o curioso, quizás é unha especie dos mitos que se construen sobre as grandes obras, que en 1949, cando a publica, ela non contaba con que tivera a repercusión que tivo, sobre todo especialmente nos Estados Unidos. Parte dese mito está en que ela realmente se convertiu en feminista unha vez que veu a recepción que tivo e os cambios que supuso a propia obra da que falamos un segundo, ela mesma presentou, pero sin ser consciente en principio de toda a importancia que iba a ter. Bueno, ela nace en París, unha familia burguesa típica, estudia filosofía, foi parella, non no sentido matrimonial de Jean-Paul Sartre, defendeu unha postura en todos os seus libros moi cercana ao existencialismo, aínda que con matices, dependendo de quen vos lo explique, vos lo tirarán máis hacia un lado ou hacia outro. Funda con Sartre unha das revistas filosóficas máis importantes da época, os tempos modernos, sigue sendo moi interesante a súa lectura, e publica ao longo da súa vida non só obra de ensayo filosófico, reflexivo, sino tamén un montón de obra literaria, os mandarines e Invitada. Pero hai dúas obras así de reflexión filosófica nas que aborda temas que nadie ata ese momento había tratado. Por un lado, que significa ser muller, que será o segundo sexo do que vamos a falar, e a segunda obra así máis relacionada tamén cos movimentos de liberación das mulleres, o que será a vellez en 1970. Analiza a vellez con unha perspectiva moi similar á do segundo sexo, pero que ata ese momento non se había considerado un tema digno de estudio ou reflexión filosófica. Morre en 1986, pouco despois da morte do seu compañeiro toda a súa vida, Jean-Paul Sartre. O segundo sexo, obra publicada en 1949, para min unha obra clave do pensamento contemporáneo, unha obra clave para entender o noso presente. Unha obra moi voluminosa, ten dúas partes, dous volúmenes. A pregunta básica que se fai Simone de Beauvoir é: que significa ser muller? E a resposta que vai encontrar non é a típica, sigue un proceso para chegar a ela que é moi interesante de ler, a pesar do voluminoso do libro. O tedes en galego, na edición Xerais. Puse nesta foto
porque a que eu leín, perdí na original que tiña, estive volvendo a lela dende hai uns meses con esta edición que tedes aí. O que ven a decir, así resumido, de forma moi escueta, é que a muller é definida non por ela mesma, sino a nivel social polo varón, polo home, como un ser que é o outro. Intentarei explicarlo un poquinho máis adiante. A muller é definida polo home como inesencial frente ao esencial que sería o propio home. É dicir, a muller adquire a súa identidade gracias ao que a sociedade lle dá como espello ofrecido ao varón. O primeiro volumen do Segundo Sexo, que leva por título Os feitos e os mitos, basicamente é unha refutación do esencialismo que atribúe unha especie de esencia natural ao eterno feminino romántico. O que fai Simone de Beauvoir é recoller datos das ciencias modernas, vai capítulo a capítulo, paso a paso, bioloxía, psicoanálisis e materialismo histórico, para facer patente que ninguno destes discursos demostra a existencia dunha especie de esencia inmutable da muller ou de como deba ser unha muller. De algún xeito analiza todos os mitos e imaxes da muller construídos polos homes según lles viña convindo, como a nai, como a virxen, como a bestia, a domesticar, mitos que, de algún xeito, subsacen nas obras da maior parte dos escritores. No segundo volumen da obra, que comeza con unha frase que tedes aí resaltada, que resume moi ben moito do pensamento feminista de Simone de Beauvoir, non se nace muller, se chega a selo. Non se é por esencia muller, sino que se aprende a selo dentro da sociedade. Neste segundo volumen reconstrúe con minuciosidade todas a perspectiva das mulleres a súa forma de vivir no presente. Se basea en biografías, en obras literarias, en diarios, en testemunhas de distintas mulleres e de médicos e psicólogos. Non existe, sería máis ou menos a conclusión, unha esencia femenina, sino que a muller é unha construcción social, cosificación da muller nesa propia construcción. Porque a muller é definida como outro, un esencial frente ao home que é o esencial. Pero o home necesita da muller para ser, pero para ser anulándoa, necesita anulala para poder ser. De aí a inferioridade na que nos construímos como seres humanos as mulleres, os que se construen como seres humanos as mulleres. Por eso, nesa inesencialidade na que se define socialmente a muller non chega a ter nunca un nós, un colectivo, no que poda desenvolverse dar un paso máis. Simone de Beauvoir fai un percorrido polas principais figuras da conciencia feminina, a infancia, a xuventude, a iniciación sexual e da situación na que viven as mulleres, o matrimonio, a maternidade, o aborto, a vida en sociedade, a prostitución, a madurez, a vellez. De alguna maneira, todas as justificacións que a sociedade nos atribúe á muller de como vivir todas esas situacións e como se lle forma son engañosas, se lle ve como narcisista, namorada, como mística. Na última parte da súa obra ofrece como cree ela, naquela época na que escribiu, que podía camiñarse cara a liberación. As principais vías para a liberación estarían na consecución da actividade productiva, é dicir, de conseguir un salario, de poder vivir de xeito independente para que a partir de aí pudera proxectarse a súa liberdade. De algún xeito negada por esa outroridade, por esa definición que se lles dá. O que Simone de Beauvoir propón que a través da igualdade laboral, a liberdade erótica, o divorcio, a maternidade libre, o cuidado colectivo dos nenos, a democracia e o amor como superación e non como renuncia, puderamos camiñar de algún xeito hacia unha forma de ser muller que non fora a negación inesencial da outroidade na que a sociedade construe o que se ser muller no momento presente. De algún xeito, Simone de Beauvoir inaugura o feminismo en sentido pleno e vai dar as ferramentas básicas para a diferenciación entre sexo como bioloxía e xénero como construcción cultural. O feminismo sin Simone de Beauvoir non sería o mesmo. E os seguintes pasos que se darán a partir da terceira vaga ou terceira ola que veremos no seguinte vídeo serán sempre en función do vocabulario que a propia Simone de Beauvoir permitiu crear e que permitiu superar. Fixemos un percorrido dende a primeira ola do feminismo, da época máis arcaica, onde empezaron as primeiras vindicacións e protestas,
ata o que se chamou a segunda ola co sufragismo e que terminou con Simone de Beauvoir. O feminismo actual non se pode entender sino as vindicacións das primeiras feministas e, sobre todo, sino os conceptos clave que aportou a cultura e a concepción feminista a autora francesa Simone de Beauvoir, que permitiu a diferenciación clara entre sexo e xénero, sexo asociado á bioloxía e xénero asociado á construcción cultural. Moitas gracias.